comezamos a xornada, a conversa. Bueno, antes de nada, saudaros a todos e todas, moitas grazas por estar en esta conversa. Recordadevos que esta sesión estás a gravar, entón, se alguén non quere sair na grabación e imaxe, pode desactivar a cámara. Tamén pregamos que os intervintes que non estén falando en ese momento apaguen o micrófono para non facer interferencias nin ecos, se vos parece. Bueno, antes de nada, eu vou presentar os intervintes. Eu son Javier Fernández Fraga, son o secretario técnico do Colexio de Enxeñeiros de Telecomunicación de Galicia. Bueno, represento o meu decano, Julio Sánchez Tagarelo, que non poido estar nesta ocasión con nós. Os outros intervintes son Concha Losada, que é a presidenta do Museo do Pobo Galego, Isabel Vigo, que é a técnica do APOI, e Camilo Regueiro, que é o vicepresidente de Puntogal, da Asociación Puntogal. Bueno, esta conversa está marcada en uns actos ou pequenos actos que solemos facer a Asociación Puntogal e o Colexio de Asociación de Enxeñeiros de Telecomunicación de Galicia, aproveitando a coincidencia de que o Día das Letras Galegas tamén é o Día Mundial das Telecomunicacións. Entón, levamos unos anos facendo, conversas, tratar temas que tocan os dous colectivos, que por outro lado tocanse moito en xeral. E nada, esta é a intención. Ainda por encima, este ano, temos outra coincidencia a máis, que o Día das Letras Galegas foi dedicada ás cantareiras, e o lema do Día Mundial das Telecomunicacións é a igualdade de xénero na transformación digital. Entón, estamos en un momento, deu-nos pé para enfocar esta conversa en unha iniciativa que nos parece interesantísima, tanto a Puntogal como o Colexio e a Asociación, que é o APOI, o arquivo, perdoade un segundiño, como sempre, teño a tendencia a confundir o nome do arquivo de patrimonio oral da identidade, sempre tiro por outros camiños. Bueno, e nada, en ese tema, temos primeiro a Camilo Regueiro, vicepresidente de Puntogal, que colabora moi de cerca con esa iniciativa, e sobre todo a Concha e Isa, que son as que levan o tema no Museo do Pobo Galego. Pois nada, máis que nada, xa está isto enfocado, pasaría a palabra a Camilo e que nos lance a conversa con Concha e Isabel, que teñen moitísimas cousas moi interesantes que contarnos. Moitas grazas. Grazas, Javier. Bueno, debo solamente indicar que fai 2, 3 anos, dentro dos programas que temos de axuda a iniciativas culturais, porque, como sabedes, a Asociación Puntogal é unha entidade sin ánimo de lucro e todos os beneficios que temos procuramos reinvertirlos en iniciativas culturais que nos resultan interesantes, sobre todo se están relacionadas co ámbito das novas tecnologías. Entón, pois se nos plantexou ese ano a ver que podíamos, que iniciativas podíamos achegarnos, intentar axudar. E, eu a nivel personal sí que sempre tive unha relación moi profunda con todo da música tradicional, das recollidas en xeral que se fixeron a finales do século pasado, nos anos 70, 80, 90, e coñecía o traballo que se estaba facendo no Museo do Pobo Galego e nos achegamos ata ali a ver en que podíamos axudar dende Puntogal. E, efectivamente, Concha nos recibiu fantásticamente, nos levou, estaba Edita tamén, fomos Edita máis eu e nos levou a esa biblioteca maravillosa que ten o museo. Estivemos ali charlando unha mañá largo e tendido e decidimos botar unha man económicamente para afianzar o que é o proxecto, para intentar dotar de
recursos persoais que daquela pois estaban bastante faltos de ter algunha persoa que estivera dun xeito máis ou menos estable, porque tiña unha estabilidade un pouco precaria, e entón, pois, decidimos botar unha man. Eu, a nivel persoal, ademais, tamén intento botar unha man, pero iso xa é un voluntariado que fago pola miña conta. E, bueno, a min, dende logo, a Punto G nos parece unha iniciativa fantástica. A min, dende logo, é algo que xa vos digo, que dende a xuventude, dende a miña xuventude, eu viví moito e sei da importancia que ten, e a mí me parece algo, o traballo que se está facendo no Museo do Pobo Galego con ese arquivo que se está xuntando, e eu espero que cada vez sexa máis grande, pois me parece fantástico, non? E eu creo que nesta conversa, pois, Concha, Isa, pois nos van a contar o miudiño, non, do proxecto, e entre todos, pois intentar visibilizar un poquinho máis ese traballo que a mí me parece fundamental para a cultura galega. Entón, Concha, non sei se nos queres contar, e Isa, nos contades un pouquiño a filosofía, a generalidades, e vamos falando un pouquiño do proxecto. Vale. Pois moi ben, moi bo día a todos. Mirade, no Museo do Pobo Galego pensamos que o museo efectivamente é un sitio onde se dispón de obxectos e se amosan obxectos, pero para que sexa un museo ten que ser moito máis que iso. O patrimonio é dicir o conxunto de cousas que recibimos dos que viviron antes e que queremos deixar para os que veñan despois, ou é vivo ou non é patrimonio. E, naturalmente, os que nos tocou vivir no século XX ou no século XXI recibimos dos nosos moitas cousas, pero queremos deixarlle os nosos e vivir con cousas diferentes que o que querían os que vivían no século XVI, porque as nosas necesidades son diferentes e as nosas ferramentas son diferentes. Houve un momento en que se consideraba patrimonio fundamentalmente os obxectos, pero hoxe sabemos que os saberes das persoas, as maneiras de cantar, as maneiras de vivir, as maneiras de facer que non teñen traducción en un obxecto concreto son tamén patrimonio de nós. Dos galegos é ter raíces para saber como cantar, porque aquí se cantaba de unha maneira diferente, ou para saber como facer determinados traballos de unha maneira distinta, como fan en outros sitios do mundo. E poder transmitir ese patrimonio para nós é moi importante. Que temos para facelo? As ferramentas do século XXI. Houve un momento en que nos trouxeron no museo material sonoro que fora grabado en cintas de casete, material sonoro que fora grabado en cintas abertas, para que fosemos nós que nos guardáramos para o futuro. Pero guardalo nesas condicións non se podía. Primeiro, porque o material é perecederiro e frágil. E segundo, porque é moi difícil pôr ese material en esas condicións a disposición de todos. Na era en que comenzaba a digitalización masiva, empezamos a digitalizar o material sonoro para preservalo. E, ademais, pensamos en poñelo a disposición das persoas que o poden necesitar, pero non en forma de obxectos físicos outra vez, en discos ou en CDs ou en pendrives, sino directamente nas súas casas aproveitando as ventaxas da rede. O Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade naceu para poñer a disposición a música tradicional que o museo alberga nas casas das persoas que podían precisalas. E quen son esas persoas? Son os particulares que queren disfrutar desa música, son os mestres e as mestras que queren traballar con eles, cos seus nenos, e, sobre todo, son os músicos novos que os creadores, que en moitos casos non tuveron acceso a escoitar esas cousas no seu día e no seu contexto natural e hoxe o teñen. Seguro que Isa vos conta algo máis de como organizamos o... Bueno, primeiro, saudar a todas as que estades aquí escoitándonos
E bueno, creo que Concha fixo aí o repaso histórico e eu igual vou falar máis do día a día ao final. Entón, agradecer a Puntogal a teima, como referíades ao principio, e a Camilo a teima e a paciencia tamén, porque ao final contar con xente que colabora voluntariamente, pero que te axuda a pensar e a mellorar, que creo que é o que fixemos en conxunto, especialmente con Camilo, porque o apoio a un repositorio online, acaba de explicar o Concha, como se pode hacer dentro da casa, pero o apoio tamén é un arquivo físico que ainda ten moito máis fora da rede do que ten agora mesmo na rede. E o que fai que agora teñamos bastantes máis cousas que hai 2-3 anos, que creo que foi no 2022, cando se empezou a colaboración con Puntogal, en parte porque traballamos man a man con Camilo neste caso para mellorar o noso sistema de subida a esa rede. Entón, facilitar o camiño para que eses arquivos estén nas casas, pois alixeira tamén moito o traballo que temos aquí, porque aquí tamén se ven a consultar, aquí tamén recibimos a xente, por esa outra parte de estar máis offline, porque temos moitos máis registros que están online. Entón, nese traballo, pois é un traballo, non sei, o principio de máis ensaio-error, de probar todo o que necesitamos e ainda temos moito máis que mellorar, xa miro así a Camilo amenazando con que temos que retomar as melloras, porque, bueno, este ano tamén foi así un pouco, falabades ao principio, non, das letras galegas e como tamén eu creo que vai a ser aí un ano que vamos a recordar tamén porque está chegando, está medrando, falaba tamén antes de que ten que seguir crecendo, está crecendo, porque este interese xeral que provocaron as letras galegas deste ano está nos afectando directamente, entón estamos medrando, estamos tendo máis consultas e iso fai tamén que vexamos que necesitamos. Este ano non podemos subir tantas cousas como facemos con esas subidas automatizadas con Camilo, pero estamos a ter moitos datos e máis información do que xa tiñamos a respecto de, sobre todo, destas mulleres, non só das protagonistas, digamos, as que a Real Academia nomeou e que algunhas delas eran parte de nós porque estaban aquí no museo, os seus fondos só estaban aquí no museo, senón tamén porque necesitamos agora tratar eses datos, unha cantidad de datos que ao mellor antes non tiñamos ou tiñamos de outras maneiras. Entón, resumindo, o traballo diario é iso, é atender as persoas, atender as consultas que chegan a raíz da xente que consulta o arquivo en rede e traballar para que ese arquivo aumente. E iso supón un traballo de escoita, de transcripción, de moitas colaboracións que hai por detrás para que unha peza acabe aí nese repositorio online e sexe fácil de buscar con todos os metadatos que hai que repetir antes unhas cantas veces. Non sei se seguro que me quedan moitas cousas así como introducción, pero non sei se Camilo, que xa abreu o micro, que debe decir algo. Seguro que vos quedan preguntas. Sí. Mira, eso vos parece, claro, a min como representante do colectivo dos enxeñeiros de telecomunicación e das tecnoloxías de información, pareceme unha iniciativa especialmente interesante, porque o certo é que é o que falabades antes, o patrimonio, as cousas que se contan entre persoas, a transmisión oral do coñecemento é importantísimo en todas as culturas, pero particularmente na cultura galega pareceme que den ainda un peso máis potente. Pareceme unha aplicación fantástica das tecnoloxías cas que traballamos habitualmente os enxeñeiros. Pareceme unha iniciativa fantástica poder decir, bueno, pois este patrimonio que só ten na cabeza nas nosas aboas, oi, por que non gravamos a estas persoas e digitalizamos o ordeamos debidamente e o poñemos a disposición de toda a xente? A mí me parece unha correlación de utilidades e de cousas fantásticas. Gustaría moito saber tamén por que medios os chegan cousas? Chegan grabacións xa sei que tiñades grabacións en casete antiguas, pero a xente anímase a que coñece as aboas e a xente maior que queda nas aldeas cantando. Non se anima a xente a algo tan sinxelo como facer unha grabación co teléfono e enviárosla. Eso pareceme que é unha ferramenta
fantástica que pode axudar un montón. Me gustaría que a xente tivera esa sensibilidade de decir, oye, estou oindo esta persoa, voulle pedir permiso para gravala e subir ao apoio á grabación. Que vos parece? Como veis isto? Estás empezando a dar estos casos? Sí que se dan, danse moitas veces, pero eu creo que é bom saber dúas cousas. Unha, que o obxecto que se grava, é dicir, a canción, a conversa, a experiencia que se grava, a teñamos, e outra, que teñamos os datos precisos para poñela en valor, que teñamos os metadatos aos efectos técnicos, pero que teñamos os datos precisos para contextualizala. É certo que unha cantiga fermosísima sempre tería un certo valor intrínseco, pero cando esa cantiga se coloca no contexto da vida da xente e cando ten toda a súa explosión de importancia. Precisamos saber de unha cantiga que na cantou, de onde aprendeu, en que sitio vivía ou se fixo, ou en que sitio se gravou a respecto de cando aprendeu a señora. Por exemplo, unha cantiga que un aprendeu en Ourense podes estar cantando en Bos Aires 70 anos despois. E coñecer o valor de tela conservado así é moi importante. Saber se unha cantiga se usaba para adormecer a un neno ou se unha cantiga se usaba para traballar ou se unha cantiga se usaba para disfrutar despois do traballo, é importantísimo para poñela en valor. Mesmo cando cantan moitas persoas distintas, mira, temos unha grabación do apoio, vouche poñer un exemplo desos vivos. Temos unha grabación do apoio na que dá a sensación de que empregamos un momento de grabación malo, porque se escoita unha persoa cantar e persoas moitas que falan por trás, e mesmo unha muller que de repente empeza a cantar outra cousa, non? Si ti non sabes nada de esa situación, si non o anotache ali, si non o das a coñecer, dis, pero que calidade de grabación teñen estos, co limpitas que temos agora as grabacións digitais de casi todo. Pero se o sabes, sabes que esa era unha maneira moi divertida de cantar, na que alguén comenzaba unha canción e outra persona das que estaban ali se puña a cantar outra cousa para trabucala. E o éxito estaba en conseguir seguir cantando sin que che estorbara aquelo que viña. E viña un, e viña outro, e viña outro. Coñecer esas maneiras de divertirse de cantar tamén bonito. Pensa o que sería, se non de ridículo espantoso, ver o que facemos hoxe nun karaoke ou o que facíamos fai uns anos nun karaoke, que se non tuvera explicación divertida, pois en realidade valor musical non tiña gran cousa, non? Entón, todas esas cousas, todas esas cousas que son o que se grava e como, por qué, donde, que se estaba vivindo cando se gravaba, son importantes para nós. E se alguén as grava de novo, porfa que saiba, e que apunte ali. Gravei a don fulanito de tal, que vivía en tal sitio, aprendeu esta canción, e isto se fai para, porque eso é o que despois nos permite integrala nun sistema de cousas que teñen sentido. E, sobre todo, darlle a un repositorio os datos que precisa para que as búsquedas sexan correctas e se atopen as cousas. Ao mellor non sei se te axudei. Bueno, eu a respecto... Fantástico, é verdade que é certo que non só é o que, senón onde e como para poder poñelo en contexto. Claro, é fantástico. Pois mira, non coñecía eu esa táctica de divertimento musical de andar francamente interesante. É o que dis, é o que enriquece de verdade a fonte, ter a fonte e poder poñela en contexto. E respecto ás grabacións dos móviles, quería decir que sí que é verdade que hai moita xente nova recollendo, moitos dos compiladores que xa están no apoio que siguen recollendo e que hoxe usan aínda gravadoras, pero tamén moitas veces o teléfono,
E entre a xente nova estáse dando, e teño na mente un par de exemplos de casos reais, de que eles van como rapaces novos buscando os vellos polas súas aldeas, normalmente traballan pola zona que eles coñecen ou porque normalmente o repertorio que les interesa, repertorio a nivel difusión ou a nivel porque tamén son músicos ou profes de pandeireta e de baile, non? E o que pasa é que eles van ás casas buscando as voces deses vellos para que lles canten ao teléfono móvil ou a medios máis, pois, gravadoras máis modernas, pero tamén se atopan nas casas grabacións, é dicir, os casetes. Pois eu teño isto que pensei que non interesaba nada. Estamos tamén recuperando moitos deses formatos antigos que estaban esquecidos e que se volven a digitalizar, que aparecen porque están nas casas e a xente os quere doar, pero tamén moitas veces se dá ese fenómeno de que indo a recoller agora, no 2025, nos 2020, non? Nestes últimos anos, pois eso, rapazada nova que está indo a recoller, que se atopan con casetes que tamén entran nese dilema de quen é o propietario, quen é o compilador, quen gravou, moitas veces non temos o dato máis de aquilo que está escrito na cinta e a información que lle dá a señora ou señor neste caso, pero que sí que están aparecendo tesouros e moitos máis que quedan por aparecer, porque hai xente que continúa recollendo dos vellos e dos novos. Pero nada no pé desto. Se alguén lle pasa de vos, que atopa un casete, yo dan, ou alguén lle di que yo pasa para digitalizar, porfa, non o poñades nun reproductor para ver o que ten antes de enviarlo a digitalizar. Por qué? Porque están en situación moi delicada. E metelo nun reproductor normal, dos de uso doméstico, dos que tiñamos todos de antes, pode facelo saltar polos aires e podemos perder información valiosa. Mais vale que un técnico retire esa cinta, a lea e a digitalice de unha maneira profesional, sin estropeala, e que, caso de ser unha cinta sin interés, perdamos os cartos da digitalización, que arriscarnos a perder un material valioso por telo manipulado mal. Así que dediños quietos cando se trate de cintas de casete vellas. Sí, bueno, eu quería decir tamén, aparte das recollidas que se podan, que a xente poda achegar hoxe en día, si que eu creo que a base principal do apoio ao traballo que fixo moita xente nos anos 70, 80, 90, non? Nunha época en que non se daba, a maior parte da xente non daba valor a eso, era algo que ibas á aldea, escoitabas a xente maior, era algo que tiñas aí, non? E houve xente que tivo unha especial sensibilidade en visibilizar esa realidade, non? Esa cultura real que nos estaba, o sea, que estamos vendo, pero que en parte tamén estaba xa nun punto moi delicado porque a sociedade cambiou moitísimo, dos anos 70, os que vivimos, Javier, sobre todo, o sea, ti que estás en Lugo, eu que o meu pai de Fonsagrada, eu vivín de neno, eu de neno fun coas vacas, eu de neno fun para a cama co candil de aceite, eu vivín eso. Entendes? Ir á cociña, esa cociña antigua, onde estaba o lume no centro e as cuadras das vacas estaban pegadas aí que abrías unha porta de madeira e lle dabas de comer os xatos. Eso, hoxe en día, prácticamente xa non existe. Foi unha realidade que percibimos, unha realidade que perdurou durante moitísimos séculos e que cambiou de forma rapidísimo. Hoxe en día, a sociedade que temos non ten nada que ver coa sociedade de fai 30 anos. E esas recollidas captan esa sociedade, captan esa historia que tiñamos aí, que aínda quedan faíscas por aí, digamos así, non? Que pode recoller nun avó ou nunha avoa, que os avós de hoxe en día xa non son os avós de fai 30 anos, entendes? Os avós de hoxe en día son xente que fai 30 anos tiña 40 anos. Entón, pois, quero dicir, eses fondos que hai, que esa xente con esa sensibilidade se dedicou a ir polas aldeas, sen que ninguén
lle pagara, nin lle ordenara, nin nada, sino unha voluntade. Algúnas veces con un perfil moito máis profesional, como o Dorothy Schubert, que era musicóloga e sabía perfectamente e reflexou, o sea, foi un traballo fantástico de documentación. E outras veces simplemente cun casete ou cunha cámara. E a gravar o vello dunha aldea remota, digamos así, remota, as nosas aldeas remotas que daquela, entendes? Eu me acordo, eu estive nun grupo que era a agrupación Berce, un dos fondos que hai aí precisamente no Apoi é da Asociación de Gaiteiros, que basicamente son os fondos da Asociación Berce, non? E eu teño ido a recoller, e me acordo de ir a 8 kilómetros das Pontes e non había luz. A aldeas a 8 kilómetros das Pontes de García Rodríguez e non había luz, non había electricidade. Entón, todo ese traballo eu creo que hai que agradecerlle moitísimo a xente que doou, o sea, que depositou, o sea, que o fixo, basicamente, e que, gracias a Dios, hoxe en día hai un sitio onde está depositado. Onde está depositado e vai pervivir, non vai quedar un caixón, digamos así. Entón, pois é un traballo que para min ten un valor enorme, e sobre todo a xente que o fixo no seu momento, naquelas épocas, que aínda quedaba, entendes? Aínda podemos atrapar bastante, deses restos, que aínda se perdeu bastante, porque na dictadura tamén houve a percepción que había de todo isto eran os aldeanos, non? Era minusvalorar todo eso. Eu me acordo de ir a recoller a un gaiteiro dunha aldea e a xente chegaba ali e decía, pero vos que facedes aquí? Se isto non vale para nada. Facían eso, o sea, tiñan esa autopercepción, ese autoodio que bueno, que se nos implantou, non? De algunhas partes, non? De, bueno, os galegos, os aldeanos, isto non sei que. Entón, eu reivindico todo ese traballo que fixo xente particular, con unha vontade enorme, e que souberon percibir ese valor que había, non? Porque realmente a cultura galega é eso, entendes? Si, é a catedral tamén, é unha obra escultórica entendes? Si, é un cuadro de pintura, si, pero basicamente o que nos diferencia dos demais é a cultura popular que temos, a nosa cultura, todos os rasgos identificativos que temos, non só o idioma, senón a nosa música, as nosas tradicións, os nosos contos, eso é o que nos identifica como galegos. Se bailáramos sevillanas e fóramos os touros, non seríamos galegos, seríamos outra cousa. Pero tocamos a gaita, tocamos a pandeireta, temos unha serie de tradicións, temos unha forma de vivir, eso é a cultura. E iso é o que se está preservando neste arquivo. E por iso a mí me parece, entendes, algo básico, como pobo, como cultura e como persona que ten orgullo de pertencer a algo original e diferente e con personalidade dentro do resto de culturas do mundo, que son igual de valiosas, ni maiores, ni máis ni menos, somos exactamente iguales. Pero temos unha personalidade e unha originalidade que hai que preservar e hai que estar orgullosos delas. Concha. Lembraba nada máis, o pedo que decías ti, Camilo, unha frase xustamente do día en que a Asociación de Gaiteiros Galegos veu ao museo a celebrar a súa festa en relación cas cantareiras. Decía, que nos importa o vento se temos raíces? Só se temos raíces podemos vivir os ventos do tempo que nos toca, dos tempos que nos toquen, que serán bons, serán malos, serán duros, non? Sabendo que somos. É tan chulo. Máis cousas? Sí, mira, eu quería preguntaros máis que nada a vos, a Concha e Isa. Supoño que neste tema de recopilar, de manter, de recordar cancións,
teñen un peso importante os músicos de hoxe en día, polo que eu pouco coñezo, pero coñezo algo da música de xente nova, que está facendo música distinta, pero que lle interesou tanto as bases que adicouse tamén a escoitar música antiga, a investigar, a preguntar, a buscar. Supoño que tendes referencias desto, contacto con xente nova, que, sin embargo, interésase moito polo antigo. É así, verdade? Eso por fin. Temos contactos e temos amigos xa, eu creo. Entre que xa se coñecían de antes e que van botando horas aquí ao final, non? Porque hai investigadores que son músicos e músicas, que se emocionan, que teñen chegado aquí, que teñen feito aquí as súas prácticas incluso, e hoxe son músicos subidos en escenario e que a súa vez fan o seu traballo de investigación tamén e é como un traballo e unha colaboración. Eles moitas veces, pois por idade ou por cuestións, xa non tiveron oportunidade de chegar directamente á fonte, a vivir eso que estaba contando Camilo antes, por exemplo, por idade, por xeración, xa non o viviches tan directamente. E a maneira de ver e de achegarse a esa parte da nosa historia é a través do arquivo, ou dos arquivos, dos moitos arquivos que hai, dos escritos, pero tamén dos orais. Os orais para os músicos son fundamentais pola música, son fundamentais porque a partitura recolle a música, pero a grabación recolle esa música, o contexto e todas as cousas que pasan polo medio que fan que esa melodía sexa así e que se volve, pois no caso de Lotte Schubert, 15 días despois a recoller e xa algo cambiou, é dicir, como na recollidas, a pesar de que son un fragmento de todo isto que estamos contando, son fundamentais para esta creación que se está dando hoxe, que se está dando dunha maneira, pois, non sei, unha cantidade de referentes que pensamos nunha mancha de grupos así rapidamente. E moitos deses grupos, algúns constanos que consultaron o apoio porque así non o fan saber e outros botaron horas aquí. E entón, pois, fai parte tamén do noso traballo. Igual que mestres, que creo que tamén é importante, por eso que falabades antes das asociacións, como é agora a Asociación de Gaiteiros, pero o labor que fixo Berce tamén e como invertiu nesas recollidas dos seus propios participantes na agrupación, as asociacións, as escolas importantísimas á hora de recoller, e eu aí sí que creo que se nas casas hai tesouros, nas escolas públicas e alegas ten que haber, non sei, infinidade de tesouros. Todos en algún momento fixemos algún traballo de recolla, algún familiar, e, por exemplo, non os conservamos, a maioría. Eu, por exemplo, non o conservo, porque naquele momento era o que se facía para a escola, non? Tanto por escrito como con grabacións, que tivera os recursos. Entón, as escolas, os mestres que recolleron, que tamén nos están achegando, e que fan canteira para esta xente, non? Porque é unha realidade, non sei se é un pouco crítica, pero esta cuestión da música popular está tamén, a formación está tamén nas agrupacións e nas asociacións, é dicir, a nivel público, e estes mestres e mestras das asociacións que a vez son músicos e como que todo está moi vinculado, é dicir, o rapaz que está hoxe nun grupo de música moderna é profesor posiblemente de baile ou pandeireta ou canto e a vez ten unha formación nunha asociación local concreta, é dicir, é como todo moi transversal e a vez está relacionado co Museo do Pobo e co arquivo. Entón, é un interese que envolve todo e que acaba nos escenarios, pois, poñendo todo isto a disposición, neste caso, creo que no momento no que estamos vivindo tamén, de poñer a lingua a disposición da xente nova, e eu é un gusto traballar con esta xente e como fai do arquivo pois, actualidade musical. Non sei se contestei a todo. Moi ben. Sí. Camilo, estás en voz? Sí. A ver agora. Agora, sí. Agora sí. Vale. No, que quería aportar eu tamén algo a este nivel, non? Bueno, sobre todo porque eu tamén teño esa afición, non? De sempre, non? De tocar a gaita,
Non, bueno, eso témolo moitos, non? En Galicia. E ter todo isto é maravilloso. É maravilloso para calquera agrupación, para calquera escola, para calquera, entendes, persona que teña ese interese, de que é a base de todo. Ti vas a ter un repertorio tan enorme como temos na música galega, porque a música galega é das músicas tradicionales, eu creo que a máis diversa, a máis rica que hai, non? Porque bebemos un pouquinho de todo, bebemos un pouco da cultura atlántica, celta, que lle chaman, non? Esa cultura atlántica que nos identifica un pouquinho con Irlanda, con Bretaña, con todo ese, con Escocia. Eso temos moitísima relación, non? Cultural e, sobre todo, a nivel musical. Pero tamén bebemos do sur. Temos, na nosa tradición musical temos muñeiras que son como as gigas ou os reels irlandeses, pero tamén temos rumbas, e temos pasodobles, e temos jotas, e temos, o sea, é que a riqueza que temos a nivel musical é enorme, non? Entón, ter todos esos fondos, ter toda esa disponibilidade que é algo, claro, que non ten valor, non? Entón, para as escolas, para a xente nova, que ve todo ese legado, non? Que se sinte partícipe del, porque somos galegos, non? Ser galegos é identificarse con todo eso. E entón, sintes orgulloso de ser galego e de estar onde está, entendes? Ver esa riqueza, entendes? E, bueno, para min, claro que ten moitísimo valor, non? Que para a xente nova ter todo eso. Non solamente os fondos que hai no apoio, todo o que se move, non? E o apoio, o que aporta é ese punto de anclaxe, non? Ese punto de anclaxe que isto é a raíz. Ainda que evolucionen os novos grupos van coller a xente nova e readaptar un pouquinho esa tradición, non? Os máis evolucionados, digamos así, fora. Ou temos as agrupacións tradicionales que manteñen a tradición, non? Manteñen esa anclaxe, pero temos aí o punto de anclaxe. Isto é o orixe. E a partir de aquí creemos algo novo, algo diferente, algo con personalidade. Mezclemos novas tendencias con isto. Non estamos mezclando novas tendencias co rock and roll, que aí vas por outro camiño musical, non? Outras tendencias. Estamos facendo algo diferente. Algo absolutamente novo. E entón, pois, ese é o valor que teñen os novos creadores. Teñen un punto de anclaxe, unha referencia original, para facer algo diferente e original. E que, ademais, nos identifica como sociedade, e que nos fai sentir unha comunidade. E iso é importante, estar orgullosos da comunidade onde vives, estar. Eso creo que para calquera é importante. Entón, bueno, claro que ten moitísima importancia eso, e ter ese punto de anclaxe que o apoio, que temos aí de faro, de guía, digamos así, ainda que os novos creadores evolucionen, que é o que teñen que facer, e readaptar aos novos tempos toda esa creatividade que le dan, pero temos aí un punto de anclaxe. Eu a ese respecto quería dicir que é algo que xa pasou en diferentes momentos da historia da música galega pasou, o que fixo Milladoiro, o que fixo os Ventos, o que pasa que agora creo que a diferencia, aínda que hai grupos que siguen hoxe en día, é que para estes novos grupos xa falta esa vivilo, esa transmisión que neste caso se foi a través do arquivo. Creo que é a diferencia porque todos innovaron no seu momento e todos foron, pois, novidosos, non? E se fixo traballo con esas cancións da tradición e se innovou, pois, Milladoiro, por exemplo, levando a outras sonoridades, ou fixan os Ventos no seu momento con, pois, máis reivindicativo, que era o mellor que se precisaba tamén nas orixes. E creo que eso acontece, pois, como dicía Concha antes, nos tempos que vivimos ten a súa repercusión tamén a nivel musical, pero agora creo que sí que a necesidade dese arquivo para acceder ao que xa non temos acceso de xeito directo nas aldeas, por exemplo. E xa non.
Creo que hai unha pregunta para ti por aí. Si, alguén ten unha pregunta, sí. Pois que Cales son os pasos que se seguen a hora de digitalizar unha canción das recollidas? E este é María Rodríguez. María, vamos a ver, primeiro esa resposta. Nos a digitalización facémola sempre con un técnico especializado en digitalización, non a facemos nós. Entonces, que é o que facemos nós? Identificar o que chega para que non haxa, discúlpame, para que non haxa problemas en saber como era a denominación original da recolla, como vai a ser a nosa denominación no arquivo, identificar perfectamente o arquivo digital, o arquivo que veña, si xa ven, o casete, a caixa, todos os datos que poidan vir asociados a eso e enviálo todo a un técnico digitalizador. Este técnico en xeral, cando fala con nós, o que nos conta é que analiza as características da cinta, a move, a ve, si se pode, se digitaliza desde o seu soporte original, pero a mínima que se ve que pode haber algún tipo de problema, o primeiro que se fai é cambiarlle o soporte para pasalo a un soporte no que a tensión da cinta este controlada de maneira que non se poidan producir fracturas, ou se se producen que se sean mínimas, pero eso non o facemos nós. Solo despois de que está digitalizado todo un soporte, imagínate toda unha cinta aberta ou todo un casete, entonces nós traballamos ca copia digital. As copias digitais que se fan é sempre un símil original en WAV, é dicir, unha digitalización de moi alta calidade para ter tomas de prácticamente todos os momentos e que se pareza a un analóxico, e logo unha copia en MP3, en un MP3 bon, que simplifica, por decirlo así, os datos recollidos no WAV, pero que nos permite escoitalo igualmente e traballar con el a diario. Hoxe os MP3 son moi bons e o algoritmo de creación de MP3 é moi bon e entón despois traballamos con el e os nosos ordenadores soportan menos carga, pero nada máis. Non sei se te serviu o que che dixo. Eu, se me permitides unha cousa da que ao mellor non falamos e que a audiencia que temos hoxe é eu creo que é unha sorte poder decila. E todo este tempo falamos, como quen di, da riqueza da música, da importancia do material que temos, pero ao mellor un pouco de tecnoloxía. A min me gustaría que souperades que nos agradecemos profundamente o que nos pode ofrecer e o que nos ofrecen os técnicos, os informáticos, os enxeñeiros, non só porque nos dan unha ferramenta para digitalizar ou para poñer a disposición nas casas da xente, pois, mediante a rede de internet as cousas, senón porque a maneira de pensar de quen traballa en telecomunicacións tamén nos axuda a pensar a nós e enriquece o noso análise do que temos para entendernos. Cando se crea un repositorio ou cando se usa un repositorio ou cando vamos valorando as maneiras de incorporar os nosos datos ao repositorio, se o técnico se achega o que sabemos, o técnico ten que achegarse o que nós sabemos para saber como manexar. E automáticamente nos dá novas posibilidades de clasificación, novas posibilidades de indexación, moitas cousas que poden facer máis claro todo aquilo co que xogamos. Non só nos axudan a poñelo como unha ferramenta na rede, sino que nos axudan a describir o noso propio produto e a valorar posibilidades que moitas veces nin se terían valorado cando se difundían de outra maneira. E iso sirve para a música, e iso sirve para este material oral do apoio, pero sirve para toda esa relación preciosa que se establece entre a tecnoloxía e as distintas formas de cultura.
as distintas formas de cultura material ou as distintas formas de cultura inmaterial. E esas achegas moitas veces nin se valoran. Nin se valoran ou non se poñen en evidencia. E eu creo que sí se deben poñer en evidencia, porque cando traballamos con tecnoloxía ou cando achegamos tecnoloxía ao mundo da cultura, achegamos tamén cultura. E a min me parece importante que eso se diga e que se acheguen máis e que sobre todo sepan que damos por bon que si algo nos axuda moi ben a comunicar é porque coñece moi ben o que estamos comunicando. Pois, home, pois, por alusións, pareceme vital o que estás dicindo, e por eso, precisamente, dende prácticamente o principio da Asociación Puntual, os colexios de enxeñeiros, colectivos de enxeñeiros e tamén de informáticos, tivemos claro que era unha iniciativa importantísima o da Puntogal de integrar as patas da cultura, pero coas novas tecnoloxías e coa difusión. Estou completamente de acordo contigo, Concha, que é esa visión dende distintos puntos de vista o que enriquece moitísimo e axuda a que aparezan iniciativas como a vosa. Eu creo que, pareceme francamente interesante e ese é un dos grandes méritos, aparte de ter conseguido o dominio Puntogal, é un dos grandes méritos da Asociación Puntogal, sí. Hai algunha pregunta máis por aí? Alguén ten algo que contarnos que lle pareza interesante? Estou vendo o chat. Hola, que levantara a mão por aí, pero bueno, vou xa directamente. Era un pouco nesta última cousa que estaba descontando, non? Realmente, como enxeñeira, non? A tecnoloxía só ten sentido se axuda ás persoas. Estamos nun mundo en que parece que a tecnoloxía, por desgraza, vouno decir, chegou a un punto en que temos que adaptarnos á tecnoloxía. Temos que facer normas novas porque a tecnoloxía vai por un lado, diferente do que vai a sociedade, e do que vai a sociedade como conxunto de persoas, non? Estamos deshumanizando a ferramenta que naceu para servirnos. Entón, que de repente podamos recuperar iso ata é, bueno, unha alegría, non? No sentido de que temos que facer que, bueno, pois os que manexan as tecnoloxías porque teñen máis formación, os profesionais dela, se poñan ao servizo da causa para a que están, non? Non ao revés. E que teñamos que alegrarnos por eso, pois xa está dicindo moito de onde estamos, non? E outra cousiña que apuntaba que me gustou moito que contaba Concha e Camilo tamén o decía tamén nese tema das recollidas e de estar por aí, non? E Isabel tamén o decía que o trato cas persoas. É que cando, isto tamén nos pasa moito máis aos tecnólogos, non? A idea de digitalizar, guardar, amontonar bases de datos, xa estamos todos aí, non? E parece que estamos amontonando datos, que é importante, claro que sí. Porque, bueno, contaba o Concha aí co tema de non tocarlle a cintiña que se vai a romper e imos perdelo todo, non? Porque é moi importante o dato, pero pareceme fantástico, e creo que de aí ven o nome que a veces os que somos de lonxe se nos acaba un pouco as siglas aí poñendo raras, é que é o arquivo do patrimonio. Non é o arquivo ou base de datos de músicas, é o patrimonio, non? E o patrimonio é esas fraseciñas de alguén que dixo e esta muller que o cantaba aquí neste val realmente la viu a súa boa viña da montaña de arriba e entón ese tipo de cousas. Ou isto estaba aquí e era, bueno, pois está xogo, loita, batalla, non sei como dicirlle, de a ver quen pode ca cantiga e quen mantén a información, non? Poñernos en contexto, que é tan fantástico, non? Os enxeñeiros que falamos desto de Javier vai se rir, o que importa son as condicións de contorno sempre. E esa é a realidade da vida. Así que graciñas por transmitilo. Bueno, moitas grazas, Edita. Bueno, pois, se vos parece, se non temos máis preguntas e máis intervencións,
Bueno, estamos xa chegando ao final do tempo que tiñemos asinado. Vamos, por a miña parte, encantadísimo de haber, eso, participado un pouquiño en este tema que me parece sempre interesantísimo. Darvos as grazas especialmente ao Museo do Pobo Galego, a Concha, a Isa e a Puntogal, Camilo, por esta iniciativa que, vamos, pareceme fantástica e estupenda. Moitísimas grazas a todos e espero que os haya interesado e que axude un pouco esta pequena xornada a que se difunda un poquinho máis e se teña consciencia desta cousa, desta iniciativa tan interesante. Grazas. Moitas grazas a vos por Sí, escutar. eu para rematar, eu solamente quería agradecerlle moitísimo unha iniciativa que tivo Concha no seu momento de abrir esa parte do apoio dentro do museo, que foi unha idea dela e me parece fantástico. Parabéns, Concha, por levar adiante esa iniciativa dentro do museo e, por outro lado, Isabel, que sei que está traballando moitísimo de unha forma voluntaria moitas veces e está poñendo moito da súa parte e que o fai con moitísimo cariño e moitísimas ganas. É un luxo ter as dúas aí nese proxecto. Entón, pois, quería agradecerle simplemente. Eu xa o dixen ao principio e parte do meu traballo, que hoxe o meu traballo é máis fácil e gracias a Camilo, así que parece que estou facendo a pelota, pero é verdad, é real e que o apoio mellorou nestes últimos anos tamén grazas á tecnoloxía e ao saber informático que nos asesora, especialmente de a persoa de Camilo, que tamén é un gusto traballar con ele que faga parte deste equipo. Entón, nada, agradecida pola xornada e vexo vos a todos no apoio, supoño, a todos esos que sodes letras e non sodes caras. Algún día espero que pasedes por aquí físicamente tamén. Pues moitas grazas a todos. E gracias, Javier, por organizar, vale, o colexio por organizar isto. Moitas grazas por ter esa iniciativa, que, bueno, é un luxo tamén que aquí os enxeñeros de telecomunicacións se fixen estas cousas. Moitas grazas. Gracias a vos, gracias a todos. Bo día. Aló. Chao.